se pode decir que é bo para os dous. Sí, creo que non lle fai moitísimo dano a ninguno dos dous. A primeira parte foi bastante equilibrada, na segunda creo que o Compos fixe un pouquinho máis co Racing para poder levar o partido, pero bueno, si analizamos o final, o cómputo xeral do partido, creo que foi xusto que un equipo levara un punto cada un. Aí estamos, vimos primeiro o lanzamento de Manu Moreira, despois esta cabezada, despois do centro de Veda de Joselu. Que lle pasa a Joselu? Xosé Luís, que non acaba de marcar, falta ese primeiro gol. O ano pasado entraban de calquera xeito, este ano non entran de ningún xeito. Sí, é unha mágoa, porque é un dianteiro de gol. A verdade é que o Ferrol, eu creo que é un equipo que vai a ir a máis, porque ten xogadores de calidad, bueno, xogadores que se moven ben, que enlazan ben. Eu creo que cando se conxunte van a entrar Joselu e van a subir e van a facer... van a subir na clasificación e van a facer goles. Que me decides deste lanzamento, a saída dun córner, o balón marchou moi pretiño do Pau, esa volea de Jimmy, xa son oportunidades da segunda metade, este lanzamento de falta de Adrián Cruz, houve oportunidades para ambos os dous equipos, puido moverse o marcador, pero, bueno, ao final o resultado de empate pode considerarse como xusto. Outro lanzamento de falta, boa intervención de Ramón, como dicimos, buscou máis o gol o Racing nesta segunda metade, non chegou ese tanto, e o Racing, bueno, os dous equipos que quedan moi parellos na clasificación, 7 puntos o Compostela, 6 o Racing. Levamos 3 en casa, non conseguimos ganar, isto sempre un pouco afecta ao grupo. Afecta ao grupo. Hoxe, repito, polo menos cerramos o partido cando tiñamos que cerrar, cando nos outros dous partidos nos costou o partido, xe non nos costou, ainda que, repito, nos quedamos cortos, porque realmente o que necesitaba o equipo era enlazar dúas victorias. Non o vi da mellor maneira posible, non? Cando gaña sempre alegría, este partido de nos un pouco tocados, pero bueno, sabemos que hai que ganar o seguinte partido e ter a portería cero importante. Me voy con unha sensación moi agridulce, porque creo que hemos tenido las opciones... tanto a balón parado como en jugada, yo creo que al menos para haber hecho algún gol. Y el Racing de Ferrol, pues no sé si ha tenido claras. No lo sé. No me viene ahora, ¿eh? Flash de esos que dices. Entonces, por eso me voy con esa sensación de que podíamos haber, yo creo que, rascado 3 puntos aquí y hubiesen sido, pues, el colofón a, yo creo que, a un gran trabajo y a un gran partido.